A Asociación Arela puxo en marcha en convenio coa Consellería de Política Social un programa de captación, formación e seguimento de persoas e familias para convivir con adolescentes que teñan que cumprir cunha medida xudicial concreta. Este programa está orientado para aqueles adolescentes que teñen probablemente algún tipo de dificultade familiar, que estén pasando por un proceso de desadaptación circunstancial ou de larga duración e se pretende conseguir unha convivencia con outra familia alternativa á familia biolóxica del, de cara a que surda unha aprendizaxe e conseguir mellorar o seu comportamento a curto e a longo prazo. Os requisitos básicos dos que parten son, entre outros, ser maior de idade, ter estabilidade emocional e económica, unha vivenda adecuada e disponibilidade horaria. Sí que se valoran tamén outras cousas, como ter formación no ámbito social, pero non imprescindible, ou ter algunha experiencia en algún tipo de programa de acollemento. Pero vamos, son cousas a valorar non imprescindibles. Ofrecen formación en función das necesidades de cada persoa ou grupo familiar e asesoramento por parte de profesionais que os guían para saber como desenvolverse en cada momento. Creemos que é un proxecto moi potente porque se parte de unha aprendizaxe natural nun entorno que ao final é como se aprende, non? Pois vendo o exemplo dos outros no día a día e o que permite logo tamén interiorizar esos hábitos coa idea de que se os poida levar a cabo na familia de orixe e incluso en futuras convivencias. Para máis información acerca do programa, pódese consultar a súa páxina web www.arela.org, onde tamén están dispoñibles o correo electrónico e o teléfono de contacto.